Señoras e señores, con vostedes, Tati Moyano e Xurxo Souto. Hola. Saúde e música, saúde e poesía. Benvidas, póñome moi solemne, á 10ª edición dos Premios Aditmar da Música e da Poesía de Galiza e de Portugal. Benvida, e pido un grande aplauso, benvida, Tati. Obrigada. Ah, é o que merece. Obrigada, é o que merece. Benvindo, Xurxo, benvindas a todas e a todos a esta 10ª edición de Arritmar, unha iniciativa da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela, pertencente á Xunta de Galicia, que ten como obxectivo o de difundir a música e a poesía editadas na Galiza e en Portugal, e tamén o de achegar a lingua e a cultura destes dous países a todo o mundo. E que isto é moi importante. Nestes premios conxúgase a reivindicación á promoción da música e da poesía de aquén e de alén do Miño. A votación é popular. Todo o mundo tivo oportunidade de facelo a partir desas 10 propostas en cada categoría que achegou o xurado do certame ao longo de todo o curso escolar. Si, foi votación popular en liña. Que quere dicir isto? Que este voto é enteiramente do público. E podemos dicir case que tanto galegos como portugueses votaron a partes iguais. Nesta 10ª edición recibíronse 12.000 votos populares no conxunto das votacións. votos. Cousa bonita. A ritmar Galiza e Portugal. Esta proposta, xunto con outras 30 propostas, iniciativas, espazos culturais, forman rede de unha iniciativa realmente fecunda. Chamámola Galilusofonía. A ver, repitan comigo. 1, 2, 3, 3. Galilusofonía. Con máis corazón, como se chama? Galilusofonía. Un esforzo conxunto entre todas as persoas tamén aquí presentes para situar a Galiza no seu espazo lingüístico e cultural natural. Isto é, o da lusofonía, unha porta chea de oportunidades tamén no económico ou no institucional. E con estes 12.000 votos emitidos, pechouse o pasado 27 de marzo o proceso polo cal todos e todas votastes e decidistes cal foi a mellor canción e o mellor poema da Galiza e de Portugal. Con Arritmar estamos celebrando a vida, porque este encontro entre a Galiza e Portugal acontece en todos os contextos. Por exemplo, contigo, Tati, Que queres que es dicir, doblemente Xurxo? galega. Son mesmo. Explico. Meu pai é portugués, mais é do norte do Douro para arriba. Polo tanto, é galego, non é portugués. É que Entón. é verdade algo tan elemental, todas as persoas do norte do Douro son galegas, tan galegas como as persoas do norte do Miño. Sí, como a min. Como a ti. Como a ti. Estámoslo e como celebrando. moitos dos que hoxe están aquí. E a música popular portuguesa sentímola como música galega. Constantemente. Quizá non nos percatamos. Vou por un exemplo. Bueno, dalle. Festa familiar. Despois do bon xantar, que hai que facer? Botar unha cantarea. Sobremesa. Hai sobremesas en Cantareira? Ah, No. botamos, somos un po artista, botamos unha cantarea. Por favor, fagan propostas. Cal é a primeira canción que normalmente votamos? Cal é? Veña, a ver, propostas que se escoiten. Moi ben. Podería ser. Correcto, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, esas palmas. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Hey, hey, hey. Cando a Carolina baila, o lagarto dálle o rabo. Somos un po de artistas. Un aplauso para este coro de Arritmar. Ben, primeira proposta. Eu tiña outra, eh? Vale, pero seguimos para adiante. Manda. Manda ao público, Aí está. sí. Segunda Que foron proposta. ao xurado, por certo. Segunda Veña. proposta. A ver, tedes opcións? Non se escoita, máis alto. A Rianxeira. Ai, esa era a Un, nosa dous, primeira tres, veña. proposta. Levantemos os brazos xa, veña, arriba, por favor, estas ondas. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te vaias, Rianxeira, xa comeza a ritmar. Estiven ben, levaba un sorrebo. Tati, e a terceira? A terceira proposta se cadra non van ser quen de dicila. Eu Xa penso sabes que que sí. eu teño unha guardada no peto. Veña, dalle aí. Bate fado. Un, dous, tres E bate fado, e bate ben. Ti eres a causa do meu des... Mais peito. A ver, E todo bate mundo. fado, e bate ben. Ti eres a causa do meu desdén. Proba superada, unha canción portuguesa que está na urdime máis fonda da música popular galega. A ritmar consolidada, a ritmar unha proposta doblemente revolucionaria. Moito. Porque promove o encontro entre Galicia e Portugal e promove o encontro entre a música e a poesía, que, como nos dixo Luisa Villalta, en esencia, en orixe, foron o mesmo, pero agora. Que contradicións ten, ademais, porque dicíamos a Escola Oficial de Idioma é a creadora desta iniciativa, está en Filoloxía, e ti máis eu sabemos ben que na Facultade de Filoloxía moita poesía, moita literatura, pero pouca Pouca música. Ao mellor é Pouca unha profesora, profesor, as cousas están mudando e aquí É certo o fixemos. que ten musicalidade, non? Efectivamente, pero as cousas están cambiando. Pero cando estudábamos, Xa choveu. non moi creer, pero acontecía, estudábamos os cantares gallegos de Rosalía, repetide comigo, 1, 2, 3, 3, cantares gallegos de Rosalía, sen música. sen música. Como pode ser iso? Estudiábamos as cantigas medievais sen Sen música. As cousas están mudando, afortunadamente, como dixo Tati, dende a Escola Oficial de Idiomas promoveuse ese reencontro. E queremos... Así que nós non podemos facer outra cousa que parabenizarnos por este encontro no que de seguro tivo moito que ver unha persoa, entre outras, que está hoxe aquí, que é o director da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela, Gonzalo Constenla. Pero un momentiño, antes de que Gonzalo Constenla comece a ritmar, incorporemos ese verbo, como xa somos unha masa coral, lancemos un manifesto colectivo, seguindo o mandato de Bernardino Graña, nós imos dicir non sei que medre e vostedes teñen que facer medre. Medre, E pero levantamos cos brazos os pa arriba. Veña. E quen quera virse arriba, en todos os sentidos, erguerse, levantarse, pode facelo. Facemos a proba. 1, 2, 3, 3. Medre a música! Medre! Ben. Medre a poesía! Medre! Medre a galilusofonía! Aplauso poderoso, principia a ritmar. Ten a palabra Gonzalo Constenla. Boa noite a todas e todos e moitas grazas por terdes vindo hoxe. Chegar a este 10º aniversario de Arritmar Galicia e Portugal é unha grande emoción e tamén unha magnífica ocasión para nos deter a lembrar. O que naceu como un impulso compartillado, unha intuición teimosa e feliz, foi collendo corpo co tempo, foi facéndose casa e camiño, até se converter neste territorio de encontro que hoxe celebramos. Un lugar onde as músicas e as palabras dialogan e onde a Galiza e Portugal se recoñecen, se escoitan e se acompañan. Nestes 10 anos tivemos o gozo de ver como milleiros de persoas a un e outro lado do Miño se achegaban con entusiasmo ás voces que nos irmandan. Cada edición foi un exercicio práctico de fraternidade, de aprendizaxe, de alegría pola lingua que nos une e pola creación que nos move. Arritmar é xa parte dun patrimonio que pensamos que latexa, un tecido vivo de afectos, de arte e de lingua que nos sostén e que proxecta a Galiza como terra aberta, creadora e dialogante. Nada disto tería sido posible sen o alento da comunidade educativa da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela, que é realmente o auténtico corazón deste proxecto. Profesorado, alumnado e persoal colaborador fixestes do Arritmar unha experiencia pedagóxica que transforma. Demostráchedes que a escola pública pode ser motor cultural e social, laboratorio de ideas e espazo onde sementar futuros máis cooperativos. O voso traballo discreto e constante é a columna vertebral que mantivo ergueito este soño. Agradecemos tamén ás institucións e organismos que amosaron confianza desde o primeiro día e que hoxe nos acompañan. A Xunta de Galicia, a Deputación Provincial da Coruña, o Concello de Santiago de Compostela, o Instituto Camões. Acompáñanos hoxe aquí os seus representantes, como tamén nos acompaña o Cónsul Xeral de Portugal para Galiza. O seu apoio permitiunos crecer, asegurou continuidade e deu pulo á proxección dun proxecto que estimábamos necesario. Este camiñar conxunto, administracións, entidades culturais e centros educativos, é a proba de que a cooperación en rede dá froitos duradoiros, visíveis e mesmo contaxiosos. A nosa gratitude esténdese tamén a todas as entidades colaboradoras que ao longo desta década puxeron mans, recursos e ilusións para que cada edición fose mellor que a anterior. E, por suposto, a vós, ao público, a quen vén cada ano, a quen recomenda, a quen vota, a quen aplaude, a quen se emociona e nos acompaña. Sen ese calor, sen esa fidelidade, non habería gala, non habería proxecto, nin recitais, nin encontros que valesen. Vós dádeslle sentido a esta travesía, sodes o vento que infla as nosas velas. Esta noite tamén queremos recoñecer a todas as persoas e institucións premiadas nestas 10 edicións. Co seu talento, a súa capacidade de innovar e o seu compromiso, fixeron, fan, corpo ao espírito que guía Arritmar. Tender pontes, celebrar o que nos une e facer da cultura un espazo para a liberdade, o encontro e a esperanza. Cada premio entregado foi, en realidade, un agradecimento colectivo polo camiño que eles abriron, que vós abristes. Chegados aquí, miramos atrás con certo orgullo polo percorrido, polos riscos tamén asumidos, polas conversas que abrimos e polas complicidades que fomos tecendo no día a día. Pero, sobre todo, queremos mirar cara a frente. Queremos seguir facendo do Arritmar unha semente fértil de amizade, de cooperación e de confianza mutua entre a Galiza e toda a lusofonía. Queremos que o festival continúe a ser un espello onde nos recoñezamos e unha xanela pola que nos vexan. Porque creemos con firmeza que a cultura compartillada é unha das mellores maneiras de construír un mundo máis xusto, máis próximo e máis humano. Non nos esquecemos nese momento que moitos poetas e escritores foron acribillados nesa cruel matanza en Gaza. E con eles tamén está o noso corazón. Que esta gala sexa, pois, un brinde polo que fomos quen de imaxinar colectivamente e polo que aínda está por chegar. Seguimos defendendo a palabra que nos acolle, a música que nos acompaña e a lingua que nos une. Sigamos facendo da creación un lugar de encontro e da colaboración unha práctica diaria, e que cada nota e cada verso desta noite sexan tamén unha promesa, a de manter aberto este diálogo entre beiras, xeracións e sensibilidades. Nada máis, moitas grazas por estardes hoxe aquí, por sumardes voces e por facerdes que o Arritmar continúe a navegar con rumbo certo. Imos celebrar hoxe aquí, xuntas e xuntos, que a poesía e a música continúan a lle pór luz ao noso camiño. Benvindas, benvidos ao 10º aniversario da Gala Arritmar Galicia e Portugal. Moi lindo. Falou Gonzalo, falou ben. Imos ver a imaxen das estatuetas coas que imos honrar as persoas distinguidos nos seguintes apartados. Aí está. Mirade que fermosura. Dous paxaros atlánticos que se dan un abrazo. Obra dos artistas estradenses Fernando Porto e Trinidad Barranco. Un aplauso para eles. E comezamos con pompa e solemnidade. A votación popular da Gala Ritmar decidiu que Onde imos agora, de Elba Pedrosa, foi o mellor poema do ano 2024 na Galiza. Así é, Elba Pedrosa, alén de poeta, escritora, presentadora de televisión, actriz, xornalista, tamén traballa como formadora de oratoria e creatividade tanto en institucións públicas como privadas. De seguida vemos os tres poemas máis votados. Pero digamos que as túas pernas son xigantes fieitas e baixo delas amoréanse corpos en descomposición, discretos crimes que pasan desapercibidos, pero aí están, ca súa masa e atracción licuándose na túa conciencia. Ás veces gustaríame ver medo nos teus ollos, medo a levares unha hostia, aínda que non che dase ou si, as hostias cargas o demo e eu nacín para facer mal, dese que non se sente chegar. Sei que arderei no inferno. Cara a onde imos agora que non aprendemos nada? Nada de nada, nada de todo. Onde marchamos? Dime, que o pasado non pagou a pena. Que horror, non sacou proveito de tanto desatino, que o mar parou, calou, esvaeceuse. Entrega o premio Isabele Querdudo, coordenadora da equipa de dinamización da lingua galega da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela. Que facer? Onde imos agora que estuparam as bombas? Agora que o mundo voltou a perder o frescor dos montes, o arrecendo das flores. O silêncio apropriou-se do trânsito e da ledícia das avenidas dos nossos passeios, que se alongam até nunca rematar. Onde imos agora que o sangue percorreu a contorna dos corpos, inertes, abatidos entre os cascalhos dos que um dia foram os seus fogares, ciscados na frialdade do esquecimento. O ódio deixou pegadas do horror nos rostros esbrancuchados dos mortos. Cara, aonde imos na vida agora que tudo cheira a dor? Os tiros rematarão com os degouros do nosso futuro sonhado. As palavras esparecidas nunha pulsão ilógica das ilusões. A chenreira dos soldados ainda zumega nas igrejas e nas almas, incomodando para sempre no balado soleiro do mosteiro que mira o mar. Cara, aonde imos agora que não aprendemos nada? Nada de nada, nada de tudo. Onde marchamos? Dime que o passado não pagou a pena, que o horror não sacou proveito de tanto desatino, que o mar parou, calou, esvaeceu-se. Onde imos parar? Onde? Que as lembranças deixarão na nossa memória pingas de pólvora usada. Cousa bonita, e agora sí, entrega o premio Isabele Querdudo, coordenadora da equipa de Administración de Lingua Galega da Escola Oficial de Idiomas de Santiago de Compostela. Boas noites. Estou realmente emocionada con este premio. Quero agradecer antes de nada á Escola Oficial de Idiomas de Santiago, Gonzalo Constenla, por suposto a Secretaría Xeral de Normalización Lingüística con Valentín García ao frente. Desde logo, sen estas iniciativas non sei que poderíamos facer os artistas. Temos un proceso creativo moi senlleiro e para nós irmandar os pobos como este premio e por riba poder ver a aceptación do noso traballo e compartilo con todos vos e non pode ser mellor. Así que a miña resposta a este premio é unha nova peza musical que estreo hoxe co rapeiro Big Meu e co músico de música celta Xosé Liz. É a nosa resposta. Moitísimas grazas por telo votado. Grazas de verdade. Chego canso do traballo pra casa, agardo que poña la cea na mesa. Falas moito, non sei que che pasa, non te lo chollo que teño unha empresa. Agora que son auga, ando na procura do meu lugar. Non encaixo no fogar de sempre, non é axeitado, non me pertence. Mañá na parroquia vai haber reunión, é que ti veñas non é unha acción. Cousa de homes o que alí se fala, muller non insista, xa dixen que non. Viaxo espida sen carga, argallo sempre mellor marea, que falen de min as malas linguas. Non penso ficar máis á espera. Non teño problema con elas, que amosen o peito e o cu. De feito sempre merco hola, son o fan número un. Son auga fresca, son. Auga que groma o que lle peta, auga libre, non marioneta, son auga son, son auga son. Non é culpa miña o que cobro, eu aquí esforceime sempre, e quen ía ter o meu posto, co ben que me levo co xefe. Agora que son auga, ríome das diferenzas. Os gatos pardos míranse de día, confía tamén na miña valía. Son auga, son auga, son auga, son auga, son auga, son. Agora xa todo é machismo, sei que ata por todos lados, iso é vos egocentrismo, problemas exaxerados. Dis que na auga non hai niveis, auga que iguala, auga que vén. Xuntaron o océano na inmensidade crúa, entende lo imposible á luz da lúa. Penso que non pido tanto, aínda que chego a noite. Quero alguén para os meus fillos, que gaste pouco e que escoite. Pensei que podería dar aveiro, gaivotas, barcos, sereas, piratas, agora que son auga. Non coida alén meu, non me reteñas. Non lle contes iso a todos, nin aínda que sexa unha coña. Xa falaremos na casa, non quero pasar máis vergoña. Agora que son auga, canto como o galo pola mañá, e o día clara sai a verdade, falemos xuntos da realidade. Dende cativo entre berros, así é como aprendes na vida. Ti non te asustes de min, non é nin violencia nin ira. Son auga, son, e vou sen medo, deixei na beira as nasas e os berros, non penso nunca volver recollelos, volver recollelos. Son auga, son auga, son auga, son auga, son auga, son auga, son. Grazas. Moitas gracias. Grazas. A votación popular da Gala Arritmar decidiu que a música Amor de Ferro do Diogo Piçarra e o Pedro Abrunhosa foi a mellor canción de 2024 en Portugal. A música é fruto da colaboración de dois grandes, dous xigantes da música portuguesa contemporánea pertencentes a diferentes xeracións de autores. Sí, porque a canción, a letra, foi composta polos dous, pero o Diogo Piçarra é o compositor da melodía. É unha peza que reflicte moi ben o seu estilo. Falamos de pop moderno contemporáneo, pero tamén con texturas orgánicas, a fermosura do piano, a fermosura tamén da guitarra. E tamén hai un contraste, a voz tan doce do Diogo e a voz profunda dese mito da música portuguesa que é o Pedro Abrunhosa. Un contraste que serve tamén para explicar en condicións ese debate amoroso dunha historia que foi de dous, pero que agora só fica na metade da laranxa. Se che parece, Xurxo? Si, imos ver os vídeos das tres músicas máis votadas. Non pasa nada este corte tan abrupto porque imos ter a Diogo Piçarra aquí nesta edición do Arritmar. Entrega o premio João Bezerra da Silva, cónsul xeral de Portugal na Galiza. Un aplauso. Diogo. Parabéns. Que ben. Parabéns. Obrigado. Olá, boas noites. Entendem? Sí. Posso falar português? Bocadinho. Não quero inventar muito, ainda não sei falar galego. Só sei que está muita gente fermosa aqui à minha frente. Está bem dito? Muito bem. Muito bem, muito bem. E, acima de tudo, queria só dizer que não faço música para ganhar prémios, faço música porque preciso e, apesar de que este prémio é especial, é um prémio que é um exemplo de que a música e a arte não têm fronteiras. E aqui estou eu na Galiza, a falar português, a receber um prémio de uma música cantada em português e tenho de dar os parabéns e agradecer por isso, por vocês valorizarem não só a vossa música, mas também a música feita em Portugal, e uma salva de palmas a todos vocês por valorizarem também a música portuguesa. Este prémio tem de ser partido ao meio, porque é uma canção cantada a dois. Eu fiz esta canção com o Pedro Abrunhosa, um gigante da música portuguesa e uma pessoa muito especial na minha vida, porque eu comecei na música num programa de televisão, num programa de talentos, e o Pedro Abrunhosa era o jurado. Não sei se percebem. Sí, pero sí. Estás falando un galego perfecto. Estamos entendendo todo. Libérate de problemas, Diogo. Estou a falar devagar. Diogo, fala, bueno, fala A pesar de ser do pero sur, estás na casa, eso que a pesar de ser claro. do duro pa baixo, mais é galego tamén. É, eu sou mais longe do Douro. Sí, sou de Faro. Sou do Algarve. Pero falas... Já sou quase marroquino, costumam dizer. E este prémio é especial porque o Pedro Abrunhosa foi um jurado no programa de televisão onde eu nasci e 13 anos depois estou a fazer uma música com ele, estou a fazer o que eu mais gosto e obrigado não só ao Pedro Abrunhosa por fazer parte desta canção, obrigado a toda a gente que votou para eu estar aqui também hoje e também daqui a pouco a cantar para vocês. Obrigado a toda a gente que me acompanha, à minha gravadora, editora, a Universal e GTS, e obrigado a vocês. Sim, Galiza. Espero voltar em breve com o meu galego assim máis desenvolvido, não é? Xa tes Obrigado. a categoría de excelente, moi ben. Sitúate se queres. Moi ben. Boas noites. Pois ben, mentres que toma, se sitúa o Diogo, subliñar esa idea, isto é precioso, como estamos rompendo arquetipos, como acaba de descubrir un rapaz do sul, de Faro, que fala un galego perfeito. Claro, as palabras están nadas para unirnos e a música portuguesa é tamén música galega. Un talento absoluto que van descubrir agora. El non foi un músico precoz, pero todo o seu contexto levouno cara a música. Cando tiña 17 anos fundou o grupo Fora da Boia e xa non acougou, xa o dixo el, non? Ese concurso. No, xa o dixo, tamén fixo referencia a ese concurso de talentos, Ídolos en Suceso, o que lle deu a oportunidade de gravar o seu primeiro álbum. Cumpre destacar outro álbum, en 2015, porque foi disco de platina, Espello, e como non, por suposto, o álbum Sentimental, do que fez parte esta canción, este Amor de Ferro do Diogo Pizarra, que hoxe está aquí como gañadora da 10ª edición da Gala Arritmar. Mentres que xa imos indo, lanzamos unha nova. Axiña, probablemente o ano que vén, o Diogo Pizarro vai publicar un disco, o Diogo, en gravado ao vivo na Galiza. Con todos vós, Diogo Pizarro. Ahora sim. Boas noites, Santiago. Tá tudo bem? Posso ouvir barulho? Ok. Esta chama-se Não Te Odeio, assim. Sinto que o mundo está cada vez mais fake. Ou será que sou eu que fiquei mais velho? Porque ninguém nasceu para ser perfeito. Mas no fundo todos escondem os seus defeitos. Então desculpa, eu acho que eu não tenho jeito para fingir que gosto, então não me leves a peito. Já cansei de ser bonzinho, por isso não deixo que me afetes, eu no fundo não te odeio. Só não quero mais ter-te por perto. És a única pessoa que eu não quero. Não preciso mais de ti na minha vida. Mas não te odeio. Só não quero mais ter-te por perto. És a única pessoa que eu não quero. Não preciso mais de ti na minha vida. Mas não te odeio. Tanta gente sem noção que eu perco a noção de tantas noites fora que nem sei quem dar a mão. Eu só me preocupava se gostam de mim ou não, mas agora só quero saber quem está comigo ou não. Posso pedir palmas lá em cima, Santiago? Galiza lá em cima. Vai, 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 vem. Lindo! Santiago! Vai! Mas não te odeio. Só não quero mais ter-te por perto. És a única pessoa que eu não quero. Não preciso mais de ti na minha vida. Mas não te odeio. Só não quero mais ter-te por perto. És a única pessoa que eu não quero. Não preciso mais de ti na minha vida. Grazas. Estão aqui comigo o Miguel. Uma salva de palmas para Miguel Santos. Na bateria, Filipe. Outros dois marroquinos. Esta chama-se Dialeto. Luísa. Eu não percebo. Sempre que pedes eu sou-te sincero. Não tenho medo, mas nunca esqueço que não conheço alguém como tu que me ame sem preço, ou que tenha o apreço porque mereço, não pelo sucesso. Porque tudo que nos vai, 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 cai, cai, outras vai, vai, vai. Posso ouvir só bye, bye, bye. Santiago, é muito fácil, vai. E quem queremos mais, vai, vai, sai, sai, outras vai, vai, vai. Já sabem, Santiago, vocês. Bye, bye, bye. Eu preciso de ouvir mais alto toda a gente. Bye, bye, bye. Só mais uma e 1, 2, 3. Bye, bye. Só mais uma. 1, 2, 3. Tá lindo. Oh, oh, oh. Mesmo que não precise, eu sei que tu estarás aqui. Oh. Mesmo que não exista, eu sei que falas só para mim. Santiago, essa palma lá em cima toda a gente vai, vai, vai. Porque tudo que nos vai, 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 quero ouvir. Vai, vai, vai. Santiago, tá quase a acabar. E quem queremos mais, vai, vai, vocês. Vai, vai, vai. Oh, oh, oh. Porque tudo que nos vai, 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 você. Só mais uma. Última, Santiago. E quem queremos mais, vai, vai, sai, sai. Muito obrigado, muitas graças, Santiago. Uau, uau, uau. Temos tempo? Eu tenho mais 3 para vocês, pode ser? Esta próxima chama-se Saída de Emergência. Assim. Já nada me parece verdade. Não há muito mais que possa fazer. Disseste que era só uma fase. Porque é que eu continuo a doer? Eu sei que tudo aquilo que um dia nos juntou foi o que nos separou. Qual é o espanto? Qual é o espanto? Ah, foi tão depressa que tudo acabou, tal como tudo começou. Se um dia eu deixo de ser quem tu mais amas, eu deixo de ser tudo o que sou. Se eu não sou o primeiro que chamas, então tu não amas a preço. Não vejo saída de emergência. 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 Oh. Ficou tudo pela metade. Deixamos tudo por resolver. Oh. Disseste que era só uma fase, mas acho que desta foi de vez. Eu sei que tudo aquilo que um dia nos juntou foi o que nos separou. Qual é o espanto? Qual é o espanto? Ah, foi tão depressa que tudo acabou, tal como tudo começou. Santiago! Se um dia eu deixo de ser quem tu mais amas, eu deixo de ser tudo o que sou. Se eu não sou o primeiro que chamas, então tu não amas aquilo que eu sou. Não vejo saída de emergência. Não vejo saída de emergência. Se um dia eu deixo de ser quem tu mais amas, eu deixo de ser tudo o que sou. Se eu não sou o primeiro que chamas, então tu não amas aquilo que eu sou. Não vejo saída de emergência. Muitas graças. Tenho mais duas para vocês. Esta chama-se Chuva. Quer saber? Começa assim. Sinto que a tempestade chegou sem avisar. Fecho os meus olhos, deixo-me perder. Não sei se vai passar, se devo continuar, enquanto vejo tudo escurecer. Diz-me se ainda vou a tempo para ter-te para sempre. Santiago! Eu não sei porque chove sobre mim, sobre mim, mas eu sei quando chove estás aqui, estás aqui. E como é que tudo isto pode ser verdade? No meio da chuva não dá para te encontrar. Por mais que passe o tempo o céu fica mais nublado. Espero por ti ou fico para sempre preso quando escurecer. Parece que foi tudo em vão, mesmo no meio da escuridão ainda vejo uma forma de sair. Eu não sei porque chove sobre mim, sobre mim, mas eu sei quando chove estás aqui, estás aqui. Diz-me se ainda vou a tempo para ter-te para sempre. Eu não sei porque chove sobre mim, sobre mim, mas eu sei quando chove estás aqui, estás aqui. Muito obrigado. Obrigado Santiago, obrigado Galiza. Esta chama-se Amor de Ferro. O motivo pelo qual eu estou aqui hoje, esta noite. Espero voltar em breve, sim? Com um concerto a sério. Amor de Ferro. Leva-me ao passado, onde tudo era eterno. O nosso amor era de ferro, ninguém nos fazia cair. Eu sei que nunca é tarde para te dar o que te devo, porque às vezes ainda penso como é que nos deixei cair. Eu sei que nunca vou voltar a estar tão perto de te conseguir tocar, mas como é que eu te explico aquilo que não vês? Eu sei que nunca vais deixar entrar tão cedo alguém que te deixou para trás, mas eu estou no mesmo sítio. Como é que não vês? Vou chegar ao fim do mundo, não trago ouro nem estrelas, trago preces do futuro, trago o teu nome nas veias. Nunca é tarde onde te esperam, nem inverno quando chegas. Podes vir a vida inteira, não te vou deixar cair. Leva-me ao passado, onde tudo era eterno. O nosso amor era de ferro, ninguém nos fazia cair. Mas eu sei que nunca é tarde para te dar o que te devo, porque às vezes ainda penso como é que nos deixei cair. Eu sei que nunca vou voltar a estar tão perto de te conseguir tocar, mas como é que eu te explico aquilo que não vês? Eu sei que nunca vais deixar entrar tão cedo alguém que te deixou para trás, mas eu estou no mesmo sítio. Como é que não vês? Santiago, posso ouvir barulho? Leva-me ao passado, onde tudo era eterno. O nosso amor era de ferro, ninguém nos fazia cair. Eu sei que nunca é tarde para te dar o que te devo, porque às vezes ainda penso como é que nos deixei cair. Muito obrigado, meu nome é Diogo Piçarra. Até uma próxima. Miguel e Filipe. Adeus, adeus, boas noites. Muitas graças. Adeus, adeus. Que maravilla! Estes arritmar no que nos descubrimos ou no que Diogo Piçarra acaba de descubrirse tamén como galego. Isto é a sublimación deste proxecto que xa leva 10 anos. Polo tanto, un impulso e un aplauso a todas as persoas que durante esta década ergueron este soño colectivo. Ese grande aplauso, por favor. Eu, Xurxo, creo que ademais de aplauso que isto se merece un medra música. Veña, vamos. Preparada? Veña, estades preparados? 1, 2, 3, 3. Medra música! Medra poesía! Máis difícil aínda. Medre a galilusofonía. Con nota, eh? Claro Con que nota, sí. sí. Pois continuamos, solemnes agora. A votación popular da gala Arritmar decidiu Que non sei voar, mais teño, de Katia Cardoso, foi o mellor poema do ano 2024 en Portugal. Doutoranda en Socioloxía e licenciada en Comunicación Social, a Katia Cardoso desenvolveu a súa carreira no campo do xornalismo cultural e tamén como proxectora nunha sala de cinema. Vemos de contado os tres poemas máis votados. Sendo indício fábulo e crasso, da perdição o pudor envergonhado, seu lapso temerário perpétuo desacerto, seu próprio horizonte descabido, os equívocos que eram verdade, ser riso e pranto, sempre, jamais, amor que não desiste. Os que nascem no campo e têm flores e cebolas na ponta das mãos. São bravos os que não têm medo dos mosquitos e dormem de janela aberta no verão. São bravos os que sabem de cor as constelações e o preço da regueifa. São bravos os que plantam os próprios pés no trigo e os que cortam a relva ao sol. Não sei voar. Uma pata de sapo morto, uma pitada de pimenta, 2 colheradas de sal grosso, uma lua cheia, um Pai Nosso e 3 Ave-Marias, cheias de graça. Non sei voar, mais teño vassouras para emprestar, feitiços para encetar. Uma pata de sapo morto, uma pitada de pimenta e 2 culleradas de sal grosso. Unha lúa cheia, un Pai Noso, 3 Ave Marías cheias de graça. E se non foren cheias de graça? O sapo coxo viverá. Entrega o premio Celia Méndez, responsábel pelo Instituto Camões na Galicia. Boa noite, Galiza. Boa noite, Santiago de Compostela. Boa noite, a Ritmar. Quero, em primeiro lugar, agradecer à organização desta bonita iniciativa pela nomeação do meu poema e agradecer pela promoção cultural e pelo fomento das partilhas entre Portugal e a Galiza, na certeza de que é sempre mais aquilo que temos em comum do que o contrário. E agradeço também a todas as pessoas que, na fase seguinte, votaram no meu poema para melhor poesia portuguesa, o que quer que isso de melhor queira significar quando falamos de poesia, algo que é tão relativo, discutível, circunstancial, Contextual, acidental, até. Eu escrevo poesia desde os 12 anos. Publiquei o meu primeiro livro de poemas, ou tentativas de poemas, aos 17 anos. Com 27 anos, outros livros pelo meio, assim como muito espírito crítico, frustrações e alguma formação, publiquei Matar os Dinossauros, um livro sobre desconstruir crenças, sobre matar o que não existe no concreto e é somente parte da nossa mente. Frustrações, ânsias, medos, enfim, tudo aquilo que é pedido e exigido a quem escreve poesia. Este é o meu primeiro prémio, por isso, a Galiza e a Arritmar serão para sempre especiais. A minha avó paterna nunca foi à escola. Assinava a rogo, outra pessoa escrevia o nome por ela. A minha avó materna sonhava ser professora, mas não foi além da escola primária. A minha mãe e o meu pai deixaram a escola para irem trabalhar aos 12 anos. Eu entrei no ensino superior, fiz licenciatura, mestrado, estou a fazer doutorado e eu preciso disso para escrever poesia? Não. Mas precisei disso para pensar mais sobre a poesia, para adquirir ferramentas para o processo criativo, para dominar melhor as palavras, os pensamentos, a argumentação e o discurso como este. E ainda acredito que talvez não saiba fazer mais nada na vida a não ser escrever. Este prémio permite-me pensar que talvez até não o faça mal. Eu quero dedicar este prémio a todas as pessoas que poderiam, como eu, estar aqui a recebê-lo se tivessem tido as mesmas oportunidades que eu tive. Fosse porque o meu país e as suas políticas na educação, como a escola pública já aqui mencionada pelo responsável da escola de idiomas, na ação social, na cultura, assim o permitiram, fosse pelo trabalho, empenho e apoio da rede familiar que me sustenta. E quero dedicar este prémio a todas as pessoas que não puderam escrever poesia, que não puderam publicar poesia, que não puderam falar em público sobre a sua poesia não escrita, apenas e só por serem mulheres. E faço porque o meu poema, e talvez a minha poesia no geral, é também sobre essas mulheres que a sociedade chama de bruxas no nosso imaginário partilhado em Portugal e na Galiza. Mulheres que são livres, que pensam e que falam. Faço-o porque sei que eu própria morreria queimada na fogueira se não tivesse nascido no contexto em que nasci, com os privilégios com que cresci. A mim, como a Maria Teresa Horta, a minha poeta preferida de sempre, que sofreu às mãos da ditadura salazarista, ninguém me castra a poesia. Oh. Bravo. Moi ben, Katia. E num momento em que o meu país, como outros, parece orientar-se para desejos cada vez mais explícitos de castração dos direitos das mulheres, querendo impor o que podemos e não podemos vestir, quem podemos e não podemos amar, querendo impor filhos, marido, tarefas domésticas e um lugar na cozinha, é mesmo importante estarmos unidas e termos vassouras para emprestar umas às outras, sem perdermos uma pitada de ironia, porque até as Ave Marias podem ser cheias de graça. Quero terminar partilhando convosco nomes de poetas portuguesas que me inspiram e que vos convido a ler, para além da Maria Teresa Horta, Adília Lopes, Filipa Leal, Francisca Camelo, Cláudia Lucas Cláudia R. Sampaio, algumas com poemas já nomeados na Arritmar, o que reforça a importância desta iniciativa e o meu sincero apreço e admiração por este projeto. Muito obrigada. Eu tenciono continuar a escrever poemas tão livres como este que diz: sou tão bruxa, tão bruxa, tão bruxa, que quando me atiram à fogueira, o fogo apaga-se. Parabéns. Parabéns. Guau! Falou Katia, falou ben, mi madriña. Que feiticerías trouxe esta rapaza. Canto talento. Canto talento, canta verdade. Canto talento, canta verdade. Que lindo que o teu nome fique xa unido para sempre con Arritmar. Continuamos. Continuamos. Todos son emocións. E solemnidade agora, non? Porque solemnidade. Arritmar decidiu atribuír o premio especial á Embaixada da Amizade Galego-Lusófano ao municipio de Braga. Atribúo este premio en recoñecemento á súa destacada traxectoria de promoción do diálogo cultural entre Galicia e Portugal e de fortalecemento dos vínculos dentro do espazo común da lusofonía. Este galardón, que se fai público na véspera do simbólico 25 de abril, destaca cada ano a contribución de persoas, entidades ou institucións que traballan activamente por aproximar a Galiza ao mundo lusófono e viceversa, defendendo a cultura e a lingua como elementos de unión e identidade partillada. O municipio de Braga, xeminado con o de Santiago de Compostela dende o ano 2022, é unha verdadeira referencia no norte de Portugal pelo seu impulso á cooperación cultural e institucional con a Galiza. Entre os méritos destacados encóntrase o apoio activo a eventos galego-lusófonos de referencia, como o Festival Converxencias Portugal-Galiza ou o Festival Castro Galaico, centrado na memoria e culturas partilladas do mundo galaico-portugués, porque hai que dicilo, Braga foi dende sempre unha das cidades principais da Gallaecia. Brácara Augusta. Braga foi, dende sempre, a capital do Reino Suevo, a capital da Galiza. Parabéns ao municipio de Braga. Entrega o premio Goretti San Martín, alcaldesa do Concello de Santiago de Compostela. Muito boa noite a todos. Em nome do Sr. Presidente da Câmara Municipal de Braga, Dr. Ricardo Rio, que por motivos de última hora não pode estar aqui presente, queria agradecer a todos aqueles que votaram, obviamente, em nós e que reconhecem estes laços de amizade entre estes dois países irmãos e, naturalmente, este reconhecimento vem fortalecer aquilo que tem sido a aposta e os laços criados na cultura, na poesia e na música. Que eles perdurem no tempo e Braga estará sempre de portas e braços abertos para receber todos aqueles que nos queiram visitar e fazer com que estes laços, efetivamente, se tornem cada vez mais fortes. Muito obrigada, muito boa noite. Chegou o momento de mellor canción en galego. O xurado popular, cos seus votos en liña, decidiu que Mondra, co seu tema Quererse Ben, levara o premio a mellor música en galego do ano 2024. Guau! Mondra, nome artístico de Martín Mondragón, é natural de Recesende, nome tan bonito no concello de Teo. Todas, todos coñecedes a Mondra. Representa este momento de luz que está a vivir a música galega en clave de modernidade absoluta, mais bebendo da referencia da música popular. Falaba a Katia das mulleres poetas, pois das nosas mulleres poetas, as tocadoras, as pandereteiras. Un aplauso para ese talento oculto que por fin agromou en todo o conxunto da nosa sociedade. Falamos dun músico total, dun artista total, mellor dito, porque músico, autor, produtor, bailador, ese carácter reivindicativo e transformador, ligado á defensa da identidade, do galeguismo, da sexualidade disidente e da Galiza das aldeas. Négome a decir da Galiza rural, que foi o que me puxeron. Non, da Galiza das aldeas. E que Mondra representa a perfección o que significa a música galega nestes tempos, neste ano 2025. E así o quiso deixar gravado en pedra o público de Arritmar cos seus votos, elixilo como mellor artista tamén, non? Porque non e canción desta décima edición da gala Arritmar. Fixo cunha balada, cun tema, Quererse Ben. Un tema que en principio foxe, escapa un pouco da tradición, pero que representa moi ben o seu traballo e é un bo exemplo das súas sonoridades, da diversidade da súa sonoridade. É unha balada coa que o artista fala de como expresar o amor e os afectos. Quererse ben, amor de ferro, o Mondra e o Pizarra tamén están en sintonía. O amor, cousa bonita. Que en fin, bonito. Vemos o vídeo das tres músicas máis votadas. Para aplicarlle recortes, xa non pedimos permiso, ti non te cortes. Hoxe quero sorrir en un novo día que despexou. Volto a poder sentir todo ese estilo, todo ese flow. A que sai dende abaixo sabe che ben e canto custou. Estou seguro que o noso tempo chegou oh, oh, oh. Cara a un novo futuro por esa xente que non calou. Esta canción. Quererse ben é como ver afundir un barco de papel, deixar de ser o que non é. Entrega o premio Valentín García, secretario xeral de Lingua da Xunta de Galicia. Moi ben. A onde estaba o rapaz? Aparición sorpresa. Moi ben. Parabéns. Moi boa noite, Compostela, boa noite, Arritmar. Moitísimas grazas, moi obrigado. Que importante este encontro, que importante sempre tecer rede coa lusofonía para que o mundo enteiro saiba que existimos. Lembro á perfección o día no que escribín Quererse ben hai pouco máis dun ano. Lembro como correron rapidamente eses versos. Quererse ben é como ver afundir un barco de papel, Deixar de ser o que non es pra naufragar e non morrer. Lembro ir atopando cada día novos significados a estes versos. Lembro chegar a contar xusto xusto o que quería con eles. Quería querer ben e ser ben querido. Quería pasar desapercibido e comer cocido os domingos. Quería escribir unha canción de amor, pra min e pro mundo, que moita falta lle fai. Que viva o amor. Quería sentirme autor, sentir que esta canción era moi miña. E resulta que agora sinto que esta canción é vosa, de todas vós, de cada gorxa que a cantou. Sinto que conta outras moitas historias tamén. E iso supoño é o que máis sentido lle dá a facer cancións. Grazas a Ritmar e a cada persoa que votou ou veu a un concerto neste tempo por facerme sentir autor. Viva a música ao vivo. Creo na música como oficio, obreiro, artesán, aínda que me vexades con estas pintas, pouco glamuroso. Creo na arte e na música como transformadoras potenciais do mundo. É aquí o único lugar onde me vexo, así que seguirei sempre facendo cancións. Este recoñecemento tamén é da persoa que inspirou esta canción. Tamén é de Pedro Iglesias, Peter Petrouski, a produción musical. Creo que está aquí. Hola, Pedro. O lindísimo espazo sonoro da canción é cousa del. Tamén de María Jorge, que hoxe toca con nós e que puxo as cordas do seu violín con tantísimo agarimo. Tamén da equipaza incrible que fixo posible este traballo, Celtia Iglesias, como sempre, que construíu comigo dende o inicio o universo visual, el Membrillo Estudio, Bastian, Dani, David, Pedro e Adela Otero na casa e na produción audiovisual. E a manchea de amigas de Ribeira que fixeron parte deste videoclip. Tamén de Seis Pés Producións Creativas, Adri, Elena, que me acompañan día a día dende o inicio como a ninguén. Moitas grazas. Grazas a papá. Grazas a papá, a mamá, a Carmucha, a miña avoa, que é a primeira vez que me ven ver. A Adela, a Noel e ás amigas por estar sempre. Paz, amor e moita música. Quéiranse todo o ben que dean. Palestina Ceibe, Altri non. Moitas grazas. A estatueta. Veña. E comezamos a despedírmonos coa música maravillosa de Judith Almeida, esa gran artista cubana. Grande aplauso, por favor. Un aplauso para eles. E de Iago Marta, que estiveron creando este espazo sonoro tan lindo para este lugar de encontro por excelencia que é Arritmar. E nós, Xurxo, aínda que non somos premiados, tamén queremos agradecer, verdad? Temos agradecementos. Efectivamente. Isto é precioso. Fermoso. Pero é precioso porque é unha creación colectiva. Por favor, De moita xente. Lembremos a toda a xente Imos que colaborou. Agradecementos, por favor, ao equipo técnico e de produción de Nordesía. Víctor, Quique, Paula, Xavier e Noela. Tamén as persoas que se ocuparon de prensa e comunicación social, Alba e Javi, e os encargados do vídeo, Carlos e todo o seu equipo. Responsables de dirección, técnicos e todo o persoal deste maravilloso Auditorio de Galicia, técnicos de son, de luces e de backline. Auditorio de Galiza, a casa grande da música do noso país. Obrigados, obrigadas. Este ano, 10º aniversario, botamos por fora. Sí. E xa sabedes, cada quen así o quixer, Na entrada hai unha publicación maravillosa no que se resume este 10 anos de música, de poesía, de encontros e de creatividade. Non hai que pelexarse, pero creo que vai para é todo o mundo. até esgotar existencias, eh? Non hai que pelexarse, pero a cousa está limitada. E nada máis, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite. Obrigada, obrigadísima. Xurxo, un placer. Un placer, Tati. E como dixo Alexandre de Fisterra, inventor do futbolín, de remate, Que pode ser? De remate, que continúe! <laughs> Isto era unha broma. Agora vai o noso berro colectivo, o noso manifesto ad futuro. Estades preparados, estades preparadas, Agora o verdade? de galilusofonía xa pode sair ben, eh? Veña, vamos, comezamos. Medre a música! Medre a poesía! Medre. O grande reto, medre a galilusofonía! E, por suposto, para sempre, medre a ritmar! Quedan agora con Mondra. Mondra, por favor, querémoste ben. Esta noite hai lúa, hei poder ir vela. Cada vez que hai lúa, cada noite vela. Esta noite hai lúa, hei poder ir vela. Cada vez que hai lúa, cada noite vela. Esta noite non será. Quero te coller da man, quero ser o teu amigo, eu quero ser canción contigo. Esta noite hai lúa, hei poder ir vela. Cada vez que hai lúa, cada noite vela. Ser o teu amigo, eu quero ser canción contigo. Esta noite de verán, as estrelas caen ao chan, eu reencóntrome comigo pra sentir que sigo vivo. Esta noite cantarei por todas as que eu non cantei. Vou ver como loce o luar, porque hoxe non me deitarei. Eu púxenme guapo pra ir ao serán, aguardo na porta pra te ver entrar. Púxenme guapo pra ir ao serán, achegas a min, disme queres bailar. Púxenme guapo pra ir ao serán, agardo na porta pra te ver entrar. Púxenme guapo pra ir ao serán, achegas a min, disme queres bailar. Esta noite hai lúa, hei poder ir vela. Cada vez que hai lúa, cada noite vela. Esta noite hai lúa, hei poder ir vela. Cada vez que hai lúa, cada noite vela. Eu púxenme. será. Rachei o pandeiro de tanto tocar. Púxenme guapo pra ir ao serán. Rompín os zapatos de tanto bailar. Levanta e arriba o brazo, rapaciñes a rondar. Tende conta, non perdades la ocasión de mocear, ocasión de mocear, ocasión de mocear. Levanta e arriba o brazo, rapaciñes a rondar. Eu aquí non canto máis, aquí non canto máis, que me chaman o tolo divertido demais, divertido demais, divertido demais. Aquí non canto máis, eu aquí non canto máis. Baixei a rúa do medio e cantei a madrugada. Busquei resposta na noite, Compostela está rara. Séntome naquela pedra, busco algunha melodía. Cántolle a aquel rapaciño que quixen ser algún día. Se queres vou, se queres ves, estarei ben sempre que esteas. Se queres que vaia pra sentirte ben, cando empece o día, vente ti tamén, vente ti tamén, vente ti tamén. Se queres que vaia pra sentirte ben, se queres vou, se queres ves, estarei ben sempre que esteas. Paro pra non esquecer como quero estar no mundo. Quero deitarme comigo, eu quero respirar a gusto. Quero celebrar os triunfos, quero chorar os fracasos. Quero estar á túa beira, eu quero rir e dar abrazos. Se queres vou, se queres ves, estarei ben sempre que esteas. Se queres que vaia pra sentirte ben, cando empece o día, vente ti tamén, vente ti tamén, vente ti tamén. Cando empece o día pra sentirme ben. Ondas bravas en Nazaré, paxaros que pían en portugués, viunos libres o alén do mar, cando te collín na man. Deiteime sobre o teu peito, descubrín o teu corpo enteiro, e despois de facer o amor, escríboche esta canción. Quererse ben é como ver afundir un barco de papel, deixar de ser. Sináchesme o prioritario. Quero pasar desapercibido e comer cocidos domingos. Aínda lembro o día que no Área 12 ou no Trisquel. Xa non fai falta disfrazarnos, contigo é entroido todo o ano. Cada vez que dis que sentes por min, fasme tan feliz, quéronos así. Lembro cando te achegaches a min, eu non sei dicir que acabaría así. A 52 por estar os dous, almorzar a carón do mar, cústame dormir cando non estás. Quererse ben é como ver a fundir un barco de papel, deixar de ser o que non és, pra naufragar e non morrer. Tararara, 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 tarara, tarara, tararara. Unhas bravas en Nazaré, paxaros que crían portugués, vimos libres olhando ao mar, e cando te collín na man. Teño caldo quente, quérelo probar. Neno de bo dente, no deixes enfriar. Mira como cheira, ule que arrecende. E ti non és amigo de comer requente. Mira, rapaciño, o prato está na mesa. E canto máis te miro, máis o caldo espesa. Pon unha pota ao lume, úntama con graxa, reméxeme a nabiza, a fava e a pataca. Ai, le, le, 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 ai, le, le. Ai querido, come o caldo. Eu quero que pescado. Ai querido, bebe o vinho. Eu quero que pouquinho. Ai querido, come o pão. Eu vou comer mamão. Ai querido, queridinho, como um cacho pequeniño. Querido, come o caldo. Eu quero que pescado. Ai querido, bebe o vinho. Eu quero que pouquinho. Ai querido, come o pão. Eu vou comer mamão. Ai querido, queridinho, como un cacho. Teño carne fresca que coce a lume lento para alimentar-te que sei que estás famento. A couga come a modo, aquí ninguén te apura. Ten conta non atopes un oso entre a verdura, que aquí non hai fartura, pero pouco sabe ben. E o caldo quente cura, non lle fai mal a ninguén. Non fai mal. Moitísimas grazas a Ritmar, fortísimo aplauso para esta bandaza. Que non o quere, que se escalda, come de un cacho pequeniño. De alegría, alegría, de alegría, que non hai máis grande alegría que ter la barriga chea. Como é? Alegría, de alegría, de alegría, que non hai máis grande alegría que ter la barriga chea. Como é? Ai querido, como caldo. Eu non quero que me escaldo. Ai querido, bebe o viño. Eu non quero que pouquiño. Ai querido, come o pan. Eu che vou comer na man. Ai querido, queridiño, como un cacho pequeniño. Ai querido, come o caldo. Eu non quero que me escaldo. Querido, bebe o viño. Eu non quero que pouquiño. Querido, come o pan. Eu che vou comer na man. Ai querido, queridiño, como un cacho. Querido, come o caldo. Ai querido, bebe o viño. Ai querido, come o pan. Ai querido, queridiño, como un cacho pequeniño. Querido, come o caldo. Ai querido, bebe o viño. Ai querido, come o pan, eu vou comer na man. Ai querido, queridiño, como un cacho, como un cacho. Moitísimas grazas. Lorena Cachito, Artur Puga, Xavi Gómez, María Jorge. Eu son Mondra, moitísimas grazas, moi obrigado. Moi boa noite, até sempre.